Ola, que tal? Ola a todos e a todas. Comezamos aquí unha semana máis, un venres máis, este espazo de Todo está nos libros, este tempo de radio no que cada semana ofrecémoslles recomendacións literarias, recomendacións que nos chegan a través das bibliotecas públicas, das bibliotecas municipais de Oleiros. Hoxe con Uxío Pedreira. Ola, Uxío, moi bo día. Hola, que tal? Bos días. Que tal? Benvido, como sempre. Moitas grazas. E comezamos, como cada semana, pois con recomendacións literarias, con boas recomendacións, e imos a empezar, como facemos sempre, pola xente máis miúda, polas recomendacións para a xente cativa. Imos alá. Moi ben. Mira, hoxe traemos un libro que está recomendado nunha franxa de 6 a 8 anos. Sempre digo que estas recomendacións a nivel de idade pues son xenéricas, claro. Eu mesmo disfruto moito con elas, o sea que tamén é unha posibilidade para os adultos, non? De paso que acompañan os seus fillos, os seus familiares máis novos na lectura. O título de hoxe é Nemo e Sabela polos parques de Compostela. É un paseo que dan estes dous gatos polos parques da cidade. E grazas ao texto de Paco López Barxas, que é o autor desta narración, moi ben acompañado por Isabel Pintado, que é unha pintora, grabadora, ilustradora, moi boa debuxante, que nos trae hoxe o seu traballo tamén. Pois temos este, como xa digo, este paseo polos parques de Compostela, da man de Nemo e Sabela. Eles dous son, como xa dixen, un par de gatos que comenzan en San Domingos de Banaval, no parque, e rematan no Pedroso. E grazas a eles, pois, imos vendo pois, unha chea de parques que ten Compostela, e as figuras literarias que, por exemplo, pues, os ambientan, ¿no? Por exemplo, aquí teño pues, algúns deles, como son Valle Inclán, Eugenio Granel, Rosalía de Castro, as Dúas Marías, hai tamén despois esculturas de Leopoldo Nóvoa, hai, bueno, unha chea de referencias artísticas e literarias neste paseo polos parques de Compostela, que ahora é unha cidade que ten moitísimas zonas abertas que se poden visitar, e, como xa digo, cun magnífico traballo de ilustración de Isabel Pintado, ¿no? Que tamén colaboradora na nosa, ¿no? Colaboradora das bibliotecas en diversos obradoiros de ilustración. Así que, bueno, animo a todos os lectores e lectoras así máis novos, ¿no? A que lle boten unha ollada a este libro. Está publicado por Teófilo Edicións e polo Consorcio de Santiago. Un libro que recomendamos a partir de que idade, Uxío? Sí, teóricamente de 6 a 8 anos. De 6 a 8 anos. Sí, ten pouco texto, ten, xa digo, unhas ilustracións estupendas, e, bueno, pois é unha acción así para a xente máis nova e para os que non somos tan novos, claro. Porque podemos, coñecer moito mellor Compostela, as súas zonas verdes, os parques que ten, o contido deles, non? Xa dixen que había, pois eso, moitas referencias literarias e despois tamén, pois eso, esculturas de varios autores e autoras que nos dan unha visión pois máis aberta do que a cidade, no? Unha visión distinta, unha visión moderna tamén, porque varios desos parques fixéronse nos últimos 30 anos, o cal, bueno, pois é interesante ver as posibilidades que ten a este nivel de parques públicos da capital, de Compostela. Nemo e Sabela polos parques de Compostela, non é o título? Efectivamente. Moi ben, pois esta é a primeira das recomendacións, pois recomendación dirixida pois eso a xente máis nova da casa e, como ben decías tamén, para aproveitar e disfrutar os adultos ao mesmo tempo. Recomendación xa para adultos, para a xente grande. Moi ben, mira, para os adultos hoxe traio unha novela policíaca de Rosa Rivas, Un asunto demasiado familiar, titúlase. Está publicado por Tusquets. Rosa Rivas é unha catalana que está afincada en Alemaña, ten varias novelas xa na súa trayectoria, e, bueno, pues, unha das súas teimas, digamos, é a novela policíaca, non? Gústalle moito, con algunha perdón pola afonía, con algunha colaboradora, como Cornelia Weber, pois ten publicado varias novelas a dúas mans. A día de hoxe, pois traio este título, Un asunto demasiado familiar, que xa digo, publicado por Tusquets,
que narra a historia dunha familia que ten un pequeno despacho de detectives. Lonxe, digamos, da Barcelona turística, que todos coñecemos, pois a acción desenvolvese no barrio de San Andreu. Bueno, San Andreu é un barrio que eu coñezo un pouquiño por motivos familiares, e pois é unha zona que no seu día era independente, pero que a finais do XIX Barcelona asume como tal, ¿no? Entón, desde entón está integrada no que é o Concello de Barcelona. Foi un área que tivo un pasado fabril moi importante, ¿no? Aquí na novela vaise vendo, pois eso, referencias como, por exemplo, da Maquinista, que era un taller, un obradoiro que se dedicaba a traballar para os camiños de ferro, ¿no? Hoxe é unha zona que ten unha pequena estación de tren e que está reconvertida xa en zona residencial e comercial. Fala tamén da Fábrica Coats, que era unha fábrica téxtil, ¿no? Hoxe o edificio principal, Can Fabra, pois é un centro cultural e que ten unha biblioteca estupenda. Fala da Sagrera, por exemplo, que ten unha estación de tren importante, que tamén está destinada a ser un dos núcleos de transporte máis importantes de Barcelona, cunha estación que están ali construindo para o AVE. Estivo no seu día unha fábrica dos camións Pegaso, e despois tamén a acción desenvolvese en gran medida no centro vello de San Andreu, é dicir, aquela zona que hoxe segue sendo fermosa e na que todo o mundo se coñece, por así decirlo, ¿no? Digo todo o mundo, é unha exageración, pero digamos que aínda ten certo ambiente de pobo, de cando San Andreu era iso, unha entidade moito máis pequena que hoxe, e cando a presenza de Barcelona pois non era, lóxicamente, tan forte como hoxe. O barrio, xa digo, é moi interesante, e esta historia comeza coa desaparición dun rapaz que é fillo dun empresario da zona que se dedica á construción. Entón, este empresario busca a colaboración de Mateo Hernández, ¿no? Que é pois, o xefe desta axencia de detectives na que traballa cos seus fillos, ¿no? Con varios asistentes, que digamos que comenzan a buscar o rapaz. Como sempre nestos barrios, claro, ao coñecerse moita xente, pois acaban saindo tamén outras historias de atrás, ¿no? Outras historias, pois eso, con contidos familiares, de negocios, de, bueno, pois de bellas liortas, ¿no? E pouco a pouco nos vai levando por este barrio, tamén fai algunha incursión por fora, pero é unha novela centrada, como xa digo, nuns kilómetros cadrados, nun espazo reducido, que é o que ocupa o barrio de San Andreu, e a verdade é que a min gustoume moito a trama, está moi ben traballada, son casi 400 páxinas, pero que non se me fixo pesada en absoluto, ¿no? É unha trama moi ben construída, que vai saltando dun aspecto a outro, co núcleo central desta axencia que é familiar, e con un pasado que moitos dos protagonistas non queren lembrar, porque é un pasado violento, con problemas familiares, con problemas de cartos, en fin, que acaba saindo unha trama, digamos, perfectamente creíble e a vez de certa complexidade, ¿no? E, bueno, pues, para o que queira botarlle unha ollada, pues nada, témola en Rialeda, como o libro anterior, e, bueno, tanto nesta biblioteca como nas demais, temos un conxunto de novelas de serie negra, pues, importante, o sea que todos aqueles interesados e interesadas, xa digo que, bueno, que poden pasarse polas bibliotecas de Oleiros, como aconsello sempre, porque serán ben recibidos, ¿no? Neste caso, aínda con cita previa, porque estamos, polo momento, con préstamo e devolución, atendendo a xente, xa digo, baixo a cita, que nos peguen unha chamada de teléfono, a calquer biblioteca, ou nos envían un correo electrónico, e que concerten unha cita para vir a calquer biblioteca. Perfecto, para pedir este libro ou calquera outro de Rosa Rivas, decías, un asunto demasiado familiar, o título, non? É unha edición xénero de novela policíaca. Que, bueno, Memento Busquets é unha editorial que me gusta moito porque
coida o que a presentación, en xeral o nivel da presentación subiu moitísimo, non? Pero vamos, Tusquets particularmente ten unha serie eso de narrativa que a min gusta moito, coas tradicionais cubertas negras e, bueno, unhas caixas cómodas con un bon tipo de letra, un bon papel, así que, bueno, pues sempre é agradable ler un libro que están ben presentados. Claro, por suposto. Bueno, pois esta era a segunda recomendación. Xa nos decía o Xío que, bueno, para pedir este libro ou calquera outro nas bibliotecas de Oleiros aínda seguimos con esa cita previa, é dicir, chamar antes ás bibliotecas para concertar esa cita, porque as bibliotecas siguen sin estar, digamos, abertas ao público de xeito normal, non? Efectivamente, bueno, pues como ti ben dis, polo momento seguimos con préstamo de evolución, con cita previa, e aproveito a túa mención para comentar que, bueno, pues esta segunda quincena de xuño, Rialeda e Santa Cruz estaremos abertos en horario continuo, e despois Oleiros, Nos, Mera e Dorneda van a estar abertas polas mañás. El Orbe vai estar pechada, está pechada actualmente porque estamos reorganizando a biblioteca, ¿no? Abrirá en datas próximas, pero bueno, polo momento está pechada. Aqueles lectores e lectoras que teñan algún libro del Orbe na casa, que non se preocupen, que o manteñan na casa, que non o leven a ninguna outra biblioteca, simplemente que o manteñan na casa, que cando se abra de novo, pois xa poderán devolver. Digamos que non corren os plazos aquí, non? Non hai, efectivamente, un prazo que corra, porque, lóxicamente, son campos de forza maior. Perfecto. Unha cousa tamén, falame de unha exposición de Benedetti. Efectivamente, estes días en 2020, pues, celebramos o centenario do nacemento de Mario Benedetti, ¿no? Do escritor uruguayo, que a verdade é que é unha referencia, e é dicir que efectivamente faleceu hai pouco, pero segue a ser unha referencia literaria. Hai títulos como La tregua ou Poemas de la oficina, xunto con moitos outros que son títulos xa clásicos, e na Biblioteca Rileda temos unha exposición para celebrar o centenario do nacemento, e, bueno, pues aqueles interesados que lles interese, pues eso, poden consultar o blog das bibliotecas Oleiros, e xa digo, si queren algún libro concreto, pois chamar antes para que xa lle facilitaremos o libro que sexa. Concerta a cita. Perfecto. Pois, Uxío, como sempre, un placer. Moitísimas grazas e hasta a próxima. Moi ben, pois moitas grazas a todos, boa fin de semana e grazas por escoitarme e por chamarme para estas recomendacións. Nada, sempre un placer. Gracias, Uxío, hasta outro día.